O BNG de Vilalba decidiu apoiar os orzamentos municipais para o ano 2025 ao abeiro dos seguintes acordos co equipo de goberno. Con anterioridade ao 1 de marzo de 2025, o equipo de goberno comprométese a facer unha xuntanza co BNG para comunicar á veciñanza a inmediata peonalización da Praza da Igrexa e o estudo das medidas precisas de cara á súa activación posterior como lugar idóneo para a comercialización de produtos locais, actividades culturais e ocio. O equipo de goberno comprométese a establecer un calendario de reunións bimensuais co BNG, ao abeiro das propostas plenarias deste grupo municipal, para a elaboración dun estudo en relación á rehabilitación e habitabilidade do casco histórico e promoción da vivenda social, dun plan de desenvolvemento rural e planificación precisa para a súa activación e dun plan de potenciación do turismo. O equipo de goberno comprométese a presentar na vindeira sesión plenaria a disolución do padroado do Museo de Prehistoria e Arqueoloxía de Vilalba, así como comezar os traballos para a adecuación e apertura do centro no prazo máis breve posíbel. O BNG antepón sempre o interese público ante calquera tipo de conveniencia partidista.